a visitar xa o remate completo da obra do Centro de Acollida dos Muiños do Filón do Picón e do Folón. E para nós, bueno, pois sempre chea de orgullo que unha obra sexa tratada con este cuidado, no, estéticamente falando, e tamén pois de unha maneira práctica para ter, pois, onde estamos, este quiosco onde pois a xente que veña, que ven multitude de persoas, pois teña onde coller bebidas, calquera necesidade antes de facer o camiño ou despois de vir de volta, de visitar eses muiños, a colección de muiños que son 56, non? E que en realidade para nós era importantísimo ter este punto, uno dos máis visitados de Galicia, pois en perfecto estado. Para nós, bueno, isto nos axuda a seguir falando de Galicia dunha maneira diversificada, poñendo a nosa riqueza etnográfica en valor, agradecer tanto o equipo do arquitecto como a alcaldesa pois que apostaran pola posta en valor deste espectacular ben de interese cultural. A Secretaria Xeral de Turismo pola aposta que fixo tanto o ano pasado como a ampliación deste ano deste proxecto. Sí que é certo que cada vez máis xente nos ven a visitar e que cada vez que veña xente que poida disfrutar deste entorno, de tomarse un picnic na sombra e de tomarse algo aquí no chiringuito. Dar as gracias por a aposta que fixo tan grande a Secretaria. E nada, esperando que tantos galegos como fora de aquí dos veciños que nos veñen a visitar, que serán moi benvidos. Nesta última fase fixose un quiosco pequeno para atender ao público que asiste á Ruta dos Muiños e ter un pequeno servicio de refrescos ou de apoio. Complétase tamén con unha malla brisolei que na zona das mesas. Bueno, en xeral seguironse os criterios da primeira fase, tamén tratados con patrimonio, de forma que as construcións foran integradas na paisaxe sin competir co que é importante que é a ruta patrimonial dos muiños.